tampouco sabía, non que te expuñas, pero sí que, bueno, que esas visitas podían traer repercusións na miña vida, pero bueno, sabíamos que estábamos na picota da policía, non? Non porque unha xente teria unha implicación maior ou menor en toda a luita, porque éramos poucas e poucos e aínda habería xente que militara máis activamente, pero polo mero feito, un pouco igual que agora, polo mero feito de ir de visita ao cárcere, que estábamos sendo vixiadas, que foran a pastas gallo, chamaban a miña nai, sabes, xa fora toda unha serie de circunstancias e logo que xa os víamos por todos os lados. Entonces, a raíz cando a detención de Carmo Viso e Manuel Chao en setembro, que foi no mismo ano que nos detiveran a nos, a eles detiveronos a ele e a ela, bueno, e a nai de Chao e a Xandra tamén, en setembro, creo que fora, en setembro do 91, e xa, bueno, o control policial xa era, o sea, xa foi moi sorpresiva, eu estaba a cuidar unha parenta do pai do meu fillo, do meu ex, no hospital, e entraran, de pronto, ali, creo que foi a primeira vez que eu vi unha pipa así directamente, e tantos policías de moita sorpresa, porque aínda que pensabas que estabas na súa tal, pero así como para determe, tampouco nunca pensaba, e bueno, moi duro, moi difícil, moi, eu sempre digo que podería pasar anos de cárcere, porque, bueno, te afás tamén de alguna maneira a vivir entre catro paredes, Ora, outro interrogatorio sería moi difícil de superar, polo que supuxo de medo, de terror, pero un terror de ver que a túa vida ali nas súas mans, o sea, que te poderían meter un tiro e sobre todo aquí, que non tería ninguna repercusión máis que unha muller que igual intentaba, non se sabe que. Eu, como a miña relación era con Sefa, o interrogatorio, eu lembro sempre que nunha mesa que tiña, bueno, imagínate, éramos naquela detención, creo que 12 ou 13, en principio, de aquí de Ferrol, que logo foron rebaixando, porque a Modesto foron ceibando, hasta que se quedaron cos que logo nos levaron ao cárcere, Sabela, Eva, eu, Manolo e Ignacio, fomos os 5 que entramos en prisión daquela, e entón en Coruña, como éramos tantas e tantos, nos tiñan en distintos despachos, e eu lembro, aparte a min e a Xosé foron un pouco os que sacaron públicamente, se vedes os dosieres daquela detención, bueno, logo cando vin detenida da cúpula de xerto guerrilleiro, e Xosé e eu ali, si, me imagino que tamén son tácticas moi exemplarizantes, porque se ves que a unha muller que é delegada sindical ou que milita nunha organización feminista é moito máis exemplarizante, e entón no despacho en Coruña, nunha das mesas, puxeran unha bandeira da patria e unha bolsa de plástico, porque a Sefa torturara moito, bueno, Sefa estivera a punto de morrer en comisaría, tiveron que levar ao hospital dunha neumonía a consecuencia das torturas, e entonces era relacionando, sabes, o terror era relacionando o interrogatorio de Sefa co meu, e eu lembro que naquel despacho, bueno, aparte de, bueno, primeiro fora ali no hospital, trouxeronme a casa, bueno, para o rexistro da casa, me roubaran todas as coleccións de pegatinas, de cartas. A detención de Oliva foi crucial. Para min a de Oliva, xusto, eu entrei no feminismo con ela. Ela xa estaba, mas eu era como, non sei, era un arraigamento que tiña con Oliva que iba máis da militancia política, non? Entón, efectivamente, Oliva tiña un seguimento,
parte por ir a ver a xefa, polo rollo ese que tiña con xefa, e depois eu, cando prenderon a oliva, foi como... É que cando ves as cousas que non lles ves sentido, non? O sea... Si, Prisión xa é a solidaridade convertida en hermandade coas outras mulleres, sabes, que están ali, non? Unha gran aprendizaxe de vida, de como este sistema, pero de vida a todos os niveis, non só pola represión política e por como, porque ali, pues, cando chegamos a Carabanchel, estábamos todas, estaba Sefa non estaba, pero estaba Susana, que estaban para un xuicio, estaba Susana, Carmen Viso, Sandra, Sabela, Eva e eu. Entonces formamos a Comuna de Presa Lola Castro, que nos facía moitísima ilusión ter unha comuna de presas ali, pero non só estábamos, bueno, no noso módulo chegamos a estar 50 presas políticas, entre a ETA, foron moitos sucesos continuados, no? E de feito, primeiro Clangor, no? E logo a morte, o sea, a morte de Lola e Xosé, no? Foi un antes e un despois tamén, eu creo que incluso no ESE, no? E en toda a luita. Entonces foi un feito moi difícil de afrontar tamén para nós, no? Porque morrera unha compañeira e un compañeiro, outra muller que tamén morreu, Mercedes, aquela moza de Vigo, e un feito duro de levar adiante. Cando fora de Lola e Xosé, eu o vivín como unha valentía de xente nova que intenta facer algo que soe, como dicía a campanilla, pero con outras connotacións e con outras xeitos que sea máis impresionante e que sea ao mesmo tempo que a xente se dea conta de que hai xente que está contra o narcos e está por o ben desta sociedade, non? Que penso que eles o fixeron por eso, porque estaban por un cambio de unha sociedade máis xusta, non? E contra os narcotraficantes, non? Entón, eu si me impresionou. Me impresionou moito e o vin desde daquelas, estaba en auxe ACO e o vivimos como algo que era unha morte, digamos, por unha sociedade máis xusta, e xente moi valiente. Porque o de ser coherente cos teus principios e dar o mellor de ti en cada momento para as persoas que máis o precisan, como poden ser esta xente que o deu todo por ter unha sociedade máis xusta, eu penso que sempre o valoran. Coñecí a Lola, sí, delicadísima, verdade. Sí. Moito delicado isto, custa-me falar un bocado disto. Podería falar, mas con certa concentración e proteção íntima, porque son coisas delicadas, misturan-se moitas coisas. Sí. Mas ela cría tamén un mundo mellor e máis xusto e unha Galiza máis de si, máis de seu. Iso. A masculinidade é unha coisa horrorosa. É horrorosa, é verdade. Que a xente que está muda e surda na cadeia da buena, que si o subís, que si non sei quen, que si non sei quanto, que te poden potear, pero na clandestinidade é que te tens que proteger como na cadeia te poden dar unha paliza, pero a clandestinidade eu creo que é unha cousa máis delicada. Ainda, non sei, para a clandestinidade, eu non sei, eu coñezo a miña e
E a verdade, pois botaría, pois desde o 89 do febreiro até ao setembro do 91. Ano e meio, máis ou menos. Quanto pode ir, aproximadamente? Por aí. Sim. Isso. Había temporadas ao mellor que non te movías nos días, pero había outras que tamén que te pasabas que non dormías día e noite, porque tiñas cousas que facer precisamente relacionadas con esta historia da militancia. E entón tamén andabas cansadas, pasabas riscos e sempre tens que pensar que te persiguen e que te collen en qualquer sitio, en qualquer esquina, ou que podes estar controlada en qualquer momento e non te pillan agora e te pillan mañá, entón sempre tens esa ameaza. E iso. Soledad, claro, con moita soledad, pero non pode ser de outra maneira, efectivamente. E, bueno, non sei, nunca me parei a pensar así neso. Eu estaba moi convencida do que estaba facendo, entonces calquer dificultad que vai aparecendo vala superando. E, bueno, tamén foi moi, quero dicir, entré e tal, despois, e pronto foron as detencións, non?